novembro sabedes que a nosa temporada vai de diferentes disciplinas artísticas das belas artes e este mes nos toca o cine, que ademais cádranos co 36 edición do Festival Cine Europa que temos en Compostela. Entón, bueno, estamos en sintonía para facer cousas xuntos. O programa de hoxe pretende ser así un percorrido, máis que un percorrido, dous exemplos moi básicos do que é o cine sonoro e o cine mudo, de como a música entra un poquinho en faena, en escena, dentro desta linguaxe, desta disciplina artística. A obra que interpretamos anteriormente non é unha banda sonora, senón que é unha obra moderna, ambientada, inspirada no cine dos anos 30, anos 40, a época dourada do cine clásico. Entón, digamos que cada pequeno andamento é unha especie de recreación nos típicos argumentos e típicas ideas desas películas que tanto éxito tiveron. Pero agora o que vamos a interpretar é unha suite sinfónica dunha banda sonora de Prokofiev, que é o Teniente Quiché. É unha das primeiras películas de cine sonoro que se fixeron, que se filmaron en Europa. A película é do ano 1934, igual que a música, que foi escrita entre o 33 e 34. É moi interesante porque Prokofiev estaba exiliado en París, un pouquiño bebendo todo ese ambiente e collendo esa forza, esa disonancia que hai na súa música, e recibe de volta un encargo da Unión Soviética. Entonces considera que para ter contentos aos superiores debía de facer unha música lixeira. Entón pareceulle unha ocasión perfecta escribir música para a banda sonora deste filme. O Teniente Quiché ten, digamos, unha banda sonora de fragmentos moi pequenos de 15 minutos de música en total, era bastante breve, e cando Prokofiev decide facer a suite sinfónica, que é o que vamos a interpretar a continuación, é un quebradeiro de cabeza, porque tanto material así pequeno, independiente, crealo todo nunha suite sinfónica, hai un escrito da súa biografía que di que lle dou moitísimo máis traballo que compoñer a propia banda sonora. Neste caso vamos a interpretar a suite sinfónica na versión de banda, sin ningún tipo de proxección, xa que neste caso do cine sonoro con Prokofiev o máis importante é a música.